En Galicia, cada ano, 200.000 persoas que viven en domicilios presentan algún problema de saúde mental necesitado de atención. 341 persoas morreron no ano 2016 por suicidio na nosa terra. Hai que contar e engadir máis persoas que viven en institucións que teñen unha alta prevalencia de trastornos psíquicos. A crise económica durante todo este período debilitou enormemente a sociedade, incrementou a pobreza e incrementou a desigualdade. Creou, polo tanto, tal cual prevía a Organización Mundial da Saúde para Europa no ano 2009, novas necesidades de atención en saúde mental que deberan levar a reforzar os dispositivos sanitarios e, en particular, o dispositivo de saúde mental. Pola contra, nestes anos asistiuse ao debilitamento progresivo da atención á saúde mental en Galicia, en particular a través de accións de desplanificación, de permitir o deterioro dos servicios, de non dotalos e de deixar desprotexidos os máis débiles cambiándoos de institución, trasladándoos das institucións residenciais de saúde mental ás residencias de maiores inadecuadas para o seu acollemento. Fai falla outra política de saúde mental que sexa coherente e que responda ás necesidades da poboación e que comeza polo desenvolvemento dun plan galego de saúde mental que articule as accións de diferentes administracións con implicacións moi importantes na atención á saúde mental, cales son, sinaladamente, sanidade, pero tamén educación, vivenda, traballo e xustiza. Nese plan é fundamental a participación en primeira persona das persoas afectadas e dos propios profesionais da atención á saúde mental a través das súas organizacións profesionais e a través das súas organizacións sindicais.